Que tal, saúdos? Detidas 5 persoas no marco da denominada Operación Besteiro polo roubo de gando na comarca do Barbanza. Están acusados de furto, receptación e maltrato animal. Ampliamos de contado xusto despois dos titulares. A Deputación de Pontevedra colaborará cos concellos de menos de 50.000 habitantes para arranxar as estradas de titularidade municipal danadas polos temporais deste inverno. O plan Vía Depo está dotado con 8 millóns de euros para axudar as administracións locais a reparar fochancas, a actuar en sistemas de drenaxe ou a decentar accesos a recursos naturais. Movilización da plataforma SOS Sanidade Pública do Salnés en Catoira. Concentración tivo lugar ás portas do Centro de Saúde da Vila con motivo do Día Mundial da Atención Primaria. Ali reivindicaron a importancia da loita social para frear os recortes e recuperar servizos perdidos. Pontevedra é unha cidade segura e a conclusión a que se chegou este luns na Xunta Local de Seguridade. A subdelegación do Goberno constatou que, excluindo os ciberdelitos, dende o 2019 a criminalidade baixou nun 6%, pasando dos 2.515 delitos aos 2.353 que se rexistraron o ano pasado. A limpeza dos grafitis pintados sobre os restos arqueolóxicos do Castro Alobre suporán un gasto pro Concello de Vilagarcía de máis de 15.000 euros. A actuación inclúe a eliminación das pintadas sobre as pedras afectadas, así como a limpeza do conxunto. Tamén se van eliminar os grafitis realizados polos vándalos nos paneis expositivos, nos seus soportes e nos bancos. E fin de semana de ciclismo en Rianxo. Este vindeiro domingo vaise celebrar na vila a 13ª edición da BTT Concello de Rianxo. Este ano a proba estrea percorrido nunha cita na que se agarda superar os 400 participantes. Pois con todo isto comezan as novas do día en Canal Rías Baixas. E arrancamos con esa Operación Besteiros. Detidas 5 persoas polo roubo de gando na Serra do Barbanza. Foi no marco da denominada Operación Besteiros, levada a cabo pola Garda Civil de Boiro. Trátase de 5 varóns residentes en Boiro, Caldas, Barro e Meis. A Garda Civil emputalles varios delitos de furto, receptación e maltrato animal con resultado de lesións graves e mesmo morte. O Instituto Armado iniciou as investigacións tras constatar a desaparición sistemática de gando, principalmente cabalos. Ao parecer, o grupo subtraía as reses que logo vendía a membros dunha asociación gandeira, modificando os seus rasgos identificativos para dificultar a súa localización. Durante a investigación confirmouse a morte de 5 animais por arma de fogo, procedéndose tamén a intervención dun total de 5 escopetas de caza. As reses recuperadas foron xa devoltas aos seus lexítimos propietarios, na súa maioría de Boiro, o Porto do Son e Lousame, logrando o total esclarecemento dos feitos denunciados. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mielectro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Movilización da plataforma SOS Sanidade Pública do Salnés en Catoira. A concentración tivo lugar ás portas do Centro de Saúde da Vila con motivo do Día Mundial da Atención Primaria. Ali reivindicaron a importancia da loita social para frear os recortes e recuperar servizos perdidos. Mostra diso defenderon as protestas da veciñanza de Catoira, un municipio que leva moito tempo arrastrando problemas no seu ambulatorio e que está recuperando servizos.
A plataforma SOS Sanidade Pública do Salnés saiu á rúa este luns no día despois da conmemoración do Día Mundial da Atención Primaria. Desta volta levaron a súa protesta ás portas do Centro de Saúde de Catoira, un municipio que leva moito tempo arrastrando problemas de persoal no seu ambulatorio. O que demandamos é que a plaza de pediatra se cubra, porque agora mesmo non está coberta. Ven alguén do Salnés aquí a sustituir en máis días, porque non chega un día para nós. O foco teñeno posto agora na atención de pediatría, servizo que só se ofrece en Catoira 4 horas á semana. Aquí tivemos 4 días a semana, despois pasaron a 2, un día a semana, despois un verán dixeron, bueno, vamos a deixar un día a semana, pero despois vamos a ter máis, e non, quedamos un día, e se non hai pediatra, pois nada, os rapaces ten que desplazarse 15 a 20 minutos de aquí. Con todo, a situación neste ambulatorio é menos mala agora que hai un ano. Reivindican a presión social como ferramenta para defender a saúde pública. Hoxe quixemos facelo aquí en Catoira como un recoñecemento á loita que leva aquí a veciñanza desde hai meses, non? Porque ese consideramos que é o camiño, non aceptar como normal o que non é normal. E non ter asistencia sanitaria cando se precisa non é normal. A deputada nacionalista defende que a atención primaria é fundamental no sistema sanitario porque é nela onde se resolve entre o 80 e o 90% das necesidades médicas. Prado denuncia tamén problemas noutros puntos da zona como Vila García ou Cambados. No ambulatorio de Vila García leva moito tempo con unha falta de persoal tremenda, con dificultades para esa atención, con o cadro do PAC que non está nunca completo. Víamos estes días como estamos denunciando as demoras para o que son os análisis clínicos. Está pasando tamén en Cambados, que hai demoras de prácticamente un mes. A asistencia pediátrica tamén está sendo un problema. E tamén denuncia o pésimo estado da infraestructura do Centro de Saúde do Grove e a demora na construción do novo ambulatorio de Vila García. A Deputación de Pontevedra colaborará cos concellos para arranxar as estradas de titularidade municipal danadas polos temporais deste inverno. Este luns o presidente Luís López presentou un novo plan provincial. Chámase Plan Viadepo, está dotado con 8 millóns de euros e diríxese aos concellos de menos de 50.000 habitantes. O obxectivo é axudar as administracións locais a reparar fochancas, actuar en sistemas de drenaxe ou a decentar accesos a recursos naturais. A Deputación de Pontevedra moviliza 8 millóns de euros para axudar os concellos a arranxar as estradas de titularidade municipal. Hoxe presentouse o Plan Viadepo, un novo programa extraordinario de achegas para os concellos que servirá para realizar melloras nestes viais, nos accesos a recursos naturais e a arranxar os danos provocados polos temporais do inverno. A rede viaria municipal, os concellos e a xente necesita axuda. E a Diputación vai estar para prestar esa axuda. Devolver os camiños, as carreteras municipais ao estado previo antes das borrascas e, se cabe, modernizalos de xeito que, se volve a haber unha inclemencia deste calado, destas características, pois estén máis preparados ca nunca. A axuda está dirixida aos concellos de menos de 50.000 habitantes da provincia. Cada un recibirá un mínimo de 50.000 euros. Os cartos restantes dos 8 millóns da liña de achegas repartiránse seguindo criterios obxectivos: superficie, poboación e número de núcleos. Estas contías van a servir para financiar, mellorar o trazado, reforzar o que é a plataforma, conservar o firme con a selaxe de gretas e novas capas, por suposto, de rodadura, estabilizar muros de contención en vías municipais e tamén na parte referente á costa e ao interior, reparar os sendeiros e os accesos ás praias marítimas e fluviais. E automáticamente vos estaredes facendo. López contrastou a decisión da Deputación de activar este novo plan co abandono que dixo sofren as vías de titularidade estatal. Reivindicamos desde o primeiro minuto que esos máis de 300 kilómetros que vertebran o territorio de estradas nacionais pois se arranxen. Necesitamos un cronograma realista, precisamos un orzamento dotado con recursos suficientes e continuado no tempo. Porque aquí algunha estrada parece máis propia do século XIX que do ano 2026. O presidente destacou ademais que dende o comezo do mandato o Goberno provincial aprobou investimentos dirixidos aos 61 concellos pontevedreses que movilizaron case 300 millóns de euros en menos de 3 anos.
Bueno, a presentación do Plan Vía de Po celebrouse no Salón de Plenos do Pazo Provincial nun acto o que estiveron convocados representantes dos 59 concellos da provincia que van recibir estas achegas. Os alcaldes celebraron a posta en marcha desta ferramenta, recoñecendo o impacto que os temporais do inverno tiveron nas vías de titularidade municipal. A Illa de Arousa, pois, bueno, temos calles bastante fastidiadas, que ahora mesmo fomos parcheando máis ou menos como podemos, e, bueno, pois agora con esta nova línea, pois sí que podemos, pois, en estas calles máis fastidiadas, en estas infraestructuras que están bastante, pois, dañadas polos temporales de todo este inverno, pois, poder arranxar, pois, sin ir a fondos propios, todas estas infraestructuras. Os concellos temos os recursos limitados e nos favorece moitísimo para botar man, digamos, dos desfeitas ou de pequenos deterioros ou gran deterioro que poderemos ter durante estes meses de intensas choivas. As incidencias non foron moitas, algún muro de contención que se derrumbou, os paseos ao lado do río tamén tiveron algún tipo de incidencias, pero en xeral comportouse bastante ben. Entón, o objetivo é destinar este diñeiro a pavimentación de diferentes viales en diferentes parroquias. É unha boa noticia, unha boa nova, os concellos estamos pedindo sempre a axuda municipal e, polo tanto, en este caso, hai que reconocer esta aposta pola Diputación de botarnos unha man despois do inverno que pasamos. Me satisface bastante tamén que se incorpore unha línea de actuacións como pode ser os accesos aos entornos naturais ou as praias. Como ben sabedes, no Grove levamos moitas semanas falando da dificultade que temos para arranxar todas as pasarelas, acceso a playas. Pois son zonas que que foi a erosión e demais coa choiva quedaron totalmente deterioradas, e con este plan o que nos vai poder permitir é financiar e actuar, pois, de forma rápida e inmediata, que moitas veces o que lle costa un pouco máis entender aos veciños é que como unha obra que foi aprobada ao mellor fai un ano, pois un ano despois ainda non podes actuar, pero hai que darse conta que hai todo un proceso administrativo para poder levar a cabo. Eu creo que este plan chega nun momento adecuado. Pontevedra é unha cidade segura, e a conclusión a que se chegou este luns na Xunta Local de Seguridade. A subdelegación do Goberno constatou que, excluindo os ciberdelitos, dende 2019 a criminalidade baixou nun 6%, pasando dos 2.515 delitos aos 2.353 que se rexistraron o ano pasado. Uns datos que, segundo apuntaron tanto dende o Goberno local como dende a subdelegación, desmeten os discursos do Partido Popular que creen só buscan asustar a cidadanía. No 2025 en Pontevedra rexistráronse 2.353 delitos. Son un 6% menos que no 2019, cando foron 2.515. Estes datos, que non contemplan os ciberdelitos, foron presentados pola subdelegación do Goberno na Xunta Local de Seguridade que se celebrou hoxe no Concello e que, segundo Abel Losada, amosan unha realidade ben diferente a que describe o Partido Popular nos seus discursos. Xa está ben de asustar a cidadanía, de utilizar elementos, na nosa opinión, que deberían de estar fora do que sería, pois, o debate político diario. Cando sale o voceiro do Partido Popular en Pontevedra a decir que esta cidade é prácticamente o Far West, o que está dicindo é que as forzas e corpos de seguridade do Estado aquí non fan o seu traballo. Losada recoñeceu que existen molestias xeradas na rúa por persoas con problemas de adaptación ou adiccións, pero desvinculou estas situacións da inseguridade cidadá. Eu creo que estas persoas vulnerables, que podo recoñecer que molestan e que perturban os cidadáns, é un tema de molestia, sen dúbida. É un tema de inseguridade cidadana? Non. É un tema de inseguridade cidadana grave? En absoluto. En absoluto. O obxectivo é exclusivamente político e é trasladar unha imaxe de desgoberno en aqueles sitios donde non gobernan. Outro dato que se puxo sobre a mesa foi o referido ás pelexas multitudinarias nas que participan máis de 2 persoas. Segundo a subdelegación, no 2025 foron 41 as que se deron en Pontevedra, unha cifra que se sitúa por debaixo dos datos de cidades semellantes. Non me toca defender o goberno de Pontevedra, pero sí que me toca defender o traballo das forzas e corpos de seguridade do Estado, que é o que se está menoscabando con estos discursos absolutamente alarmistas, catastrofistas, fora da realidade, e, bueno, pois, que, en fin, que responden, pois, a ese desocupa sociedade anónima que nos está acostumbrando o Partido Popular. A sensación de inseguridade se pode crear artificialmente.
E eu creo que é unha irresponsabilidade. Pola súa banda, a alcaldesa accidental coincidiu con Losada a hora de condenar o relato do PP. Eva Vilaverde defendeu que Pontevedra e Galicia son sitios seguros e puxo o foco noutras cifras que si preocupan, as relativas á violencia machista. Que é unha cuestión estructural que nos golpea de frente todos os días, non só a Pontevedra, senón a toda a sociedade galega e a todo o país, e que seguimos traballando coordinadamente. Actualmente no Concello de Pontevedra hai 126 casos activos de violencia machista no sistema Bioxen. Deles 2 son de risco alto. Ademais, existen 108 ordes de protección activas contra agresores. E ainda en Pontevedra, a cidade pechou ano 2025 coas contas municipais saneadas. O pasado exercicio deixou un superávit de 1,56 millóns de euros nas arcas municipais. O orzamento inicial foi de 98,6 millóns de euros, pero medrou ata os 158 millóns tras as diversas modificacións que se realizaron ao longo do exercicio. Neste período, o Concello realizou pagos por algo máis de 99 millóns de euros. En canto ao gasto, 25,2 millóns destináronse a persoal, 48,2 millóns ao financiamento de servizos públicos básicos e 15 millóns de euros a investimentos. González destacou tamén os 6 millóns que se empregaron para amortizar a débeda, conseguindo que o Concello non deba cartos aos bancos. Así as cousas, o elevado nivel de gasto do 2025 fixo que se recuperara o límite da regra de gasto, un dato que, segundo o concelleiro, non tería relevancia no caso de Pontevedra, que cumpre os obxectivos de estabilidade orzamentaria e de débeda recollidos na lei. Con este balance, o goberno local incorporará aos orzamentos deste 2026 37,6 millóns de euros de remanentes. Ademais, quedan outros 15 millóns pendentes de informes técnicos para decidir a que se dedicarán. O ano pasado se investiron casi 1.200 euros por habitante no Concello de Pontevedra. Esa é unha cifra alta? Pois sí, porque no exercicio anterior malamente pasábamos 2.000 euros e, por tanto, neste exercicio subimos sustancialmente. O ano, económicamente falando, foi, digamos, moi exitoso, no sentido en que se fixeron pagos por un importe moi elevado que nunca se fixera no Concello e cun investimento por habitante tamén moi elevado que nunca houbera neste Concello. Unha volta da publicidade, entre outros asuntos, falaremos desa limpeza dos grafitis que fixeron os vándalos no Castro Alobre en Vilagarcía e que llevan custar ao Concello 15.000 euros. Pois aquí estamos de volta nas novas en Canal Rías Baixas. A limpeza dos grafitis pintados sobre os restos arqueolóxicos do Castro Alobre superan un gasto para o Concello de Vilagarcía de máis de 15.000 euros. A actuación incluirá tanto a eliminación das pintadas sobre as pedras afectadas como a limpeza do conxunto, de xeito que non queden zonas máis claras que outras. Estes labores consistirán nun decapado específico para retirar a pintura. Para mellorar a imaxe global do xacemento musealizado, tamén se eliminarán as pintadas realizadas polos vándalos nos paneis expositivos, nos seus soportes e nos bancos. A limpeza foi aprobada este luns en Xunta de Goberno Local. Agora o proxecto será remitido á Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta, que deberá autorizalo. Unha vez pasado este trámite, a restauración comezará de inmediato, tendo un prazo aproximado de execución dun mes. De forma paralela, a Policía Nacional continúa coas pescudas para dar co autor ou autores dos actos vandálicos denunciados polo Concello, a quen se lles imputará o custo da emenda a maiores das restantes penas que correspondan. E a Illa de Arousa defende a súa singularidade fronte un novo regulamento de costas. O alcalde acaba de manter unha reunión co delegado do Goberno en Galicia. Luís Arosa trasladoulle a Pedro Blanco as particularidades do seu concello coa vista aposta nun novo regulamento de costas que está a preparar o Executivo Central. O Goberno local xa presentou unha alegación a ese texto, pero pola súa banda o delegado trasladoulle ao alcalde que este novo regulamento de costas vai reforzar a seguridade xurídica da actividade laboral
laboral no litoral galego. Apunta que esta nova regulación responde á necesidade de adaptarse ao regulamento europeo e de garantir a seguridade xurídica das actividades económicas e a protección do litoral. Salienta tamén que non se van impedir concesións nin reducir prazos. Cambiamos de asunto. O BNG levará unha iniciativa ao Parlamento sobre a paralización das obras da travesía de Palmeira, en Ribeira. Instarán á Xunta a axilizar os traballos para garantir que se cumpran os prazos de execución, coa fin de que estean rematados pro verán. A finais da pasada semana, o Concello de Ribeira informaba sobre a situación das obras de humanización da travesía de Palmeira. Tras varias semanas paradas por mor dos problemas económicos da adxudicataria, a Consellería de Infraestructuras decidía finalmente ceder o contrato a outra empresa que se encargará de finalizar a obra. O BNG demandará no Parlamento información sobre este procedimento e o retraso que implicará esta incidencia. Máis dun mes paradas e tuvemos que agardar a finais da semana que acabou, da semana pasada, para que a alcaldesa de Ribeira dixera cal era ou cal lle parece a ela que é a razón de que estén paralizadas. Nós o que exiximos, presentamos unha iniciativa no Parlamento Galego hai precisamente máis dun mes e o que exiximos é, primeiro, que se lle dé á cidadanía a explicación oficial do que está a pasar aquí e segundo, que se lle explicite tamén canto tempo de retraso vai a significar esta paralización, porque as obras tiñan un prazo de execución de 15 meses, tiñan que estar rematadas aproximadamente no mes de xuño deste ano e moito nos tememos que podemos entrar en pleno verán, en plena época estival, donde, como todo o mundo sabe, a comarca aumenta a poboación e, polo tanto, tamén circulación de vehículos e as obras continúen paradas. Os nacionalistas piden ademais que se axilicen os trámites para poder retomar canto antes as obras, non só polos problemas de tráfico, senón tamén polas numerosas molestias que supoñen para veciños e negocios da parroquia. Dende o BNG exiximoslle á Xunta de Galiza que acelere todos os trámites que estean na súa man para poder axilizar unha obra que se ocasiona problemas aos negocios, problemas tamén a calquera vehículo que ten que transcorrer por esa estrada xeral, pero tamén problemas de accesibilidade universal para aquelas persoas que teñen mobilidade reducida. Estamos falando de que as beirarrúas atópanse en mal estado e tamén en moito tramo desta obra non teñen siquera ningún tipo de pavimento, están en terra e en barro. Nos meus días que chove é unha lameira e os días que vai sol hai moito pó e lixo. Por tanto, son moitas molestias que moito nos tememos que van a durar moitas semanas e incluso pode chegar a verán. Entre tanto, o Concello de Ribeira fixo balance das numerosas actuacións de mantemento en materia de pavimentación e alumeado que se veñeron acometendo nos últimos meses. A contía destinada a estas obras menores, acometidas principalmente pola Brigada de Obras, superou os 100.000 euros. A sucesión de borrascas do pasado inverno provocou un importante deterioro nalgunhas infraestructuras públicas, principalmente camiños e estradas, así como problemas na rede de alumeado. O Concello de Ribeira fixo balance dos traballos de mantemento acometidos, sobre todo en materia de pavimentación e limpeza de cunetas para garantir o bo estado da rede viaria. Simplemente o que foi en actuacións de rebacheo, gastamos máis de 12 toneladas de aglomerado e a día de hoxe pois todavía temos máis baches para reparar. Sabemos tamén que outra das actuacións que é importante para evitar o deterioro dos pavimentos é as actuacións na limpeza das cunetas. Cando as cunetas están debidamente acondicionadas, impiden que a auga pase por encima do vial, co cual evita o seu deterioro. Así queremos dar conta desas limpezas de cunetas que se levaron en distintas parroquias do municipio, que se levaron a cabo en Palmeira, na zona de Carballa, Chacín, Lixó, San Pedro, na zona de Oleiros, tamén se actuou na zona de Sobrido, Lixó, Valteiro e Salmón. Tamén actuamos aí nunha calle aledaña da Avenida da Coruña. En canto á reparación de baches, foron multitud de baches que tuvemos que reparar.
Procedeuse tamén á reparación do empedrado de numerosas rúas, así como o mantemento dos aparcadoiros municipais. Actuouse ademais na contorna dos ríos coa retirada de maleza e árbores tanto no cauce do Orlés como do Listres. A concelleira de Obras deu conta tamén dunha serie de melloras acometidas nos colexios para solventar incidencias eléctricas ou a obstrución de canalóns, así como o arranxo e reposición de mobiliario urbano en diversas parroquias. En materia de alumeado, procedeuse á reposición dos puntos de luz danados durante os temporais e reforzouse a rede en puntos sensibles como a contorna dos parques infantís. Douse tamén un poquinho de prioridade aos parques infantiles. Estamos levando a cabo a colocación de unhas farolas en Palmeira, de 6 farolas concretamente, con o seu alumbrado, donde está o Polideportivo Torres Colomer. É unha demanda que facían os veciños desde fai anos, e agora xa se leva a cabo, xa está aprobado por supuesto, xa está licitado, e en breve pois quedará feito. Hoxe mesmo están na Praza dos Estudiantes, no Cara Mecheiro, repoñendo tamén todo o alumbrado, porque por motivo dunhas obras, pois en algún momento tuveron que facer pois algún tipo de corte no alumbrado, nos cables das farolas, se lle dou un pouquiño de guerra, porque pasar eses cables por aí pois ten un pouquiño de dificultad. O concelleiro responsable lembrou que o termo municipal conta con máis de 8.000 puntos de luz, o que evidencia o importante traballo de mantemento realizado pola empresa adxudicataria do servizo. E saiban tamén que a Xunta saca a licitación os traballos de eliminación de especies invasoras na contorna das lagoas costeiras, das illas Cíes e do Parque Natural de Corrubedo. Esta actuación, cun orzamento de 150.000 euros, contempla a retirada manual destas especies exóticas en máis de 200 hectáreas, das que 194 están situadas no complexo dunar de Corrubedo. A duración do contrato estenderase ata o 2028, coa previsión de que en 2026 se acometa a eliminación inicial da flora e nos anos sucesivos o control sobre o rebrote. Actuarase sobre unha vintena de especies, entre as que destacan a erva da pampa, a cana, a acacia ou a iuca, entre outras. As empresas interesadas poden presentar as súas ofertas ata este venres día 17. Ribeira promove un ano máis xunto á Escola Galega de Saúde para Cidadáns as Xornadas Saudables. O programa desenvolverase durante o mes de maio no Centro Cultural Lustres Rivas. Prevese un total de 4 obradoiros dirixidos a pacientes, familiares, persoas coidadoras e cidadanía en xeral. Ribeira segue a avanzar na súa política de promoción de hábitos de vida saudable cunha nova edición das Xornadas da Saúde. O programa componse de 4 obradoiros que darían comezo 7 de maio, cunha charla sobre o coidado ao coidador, impartida pola enfermeira Meritxell Costas. Un año máis impulsamos estas jornadas con un objetivo de ir máis allá de la salud física, poniendo un foco también la salud mental y emocional. Para alcanzar de una manera el bienestar es fundamental también, recordemos un poco, mantener un equilibrio entre cuerpo, mente y emociones. Asimismo, subrayo, como decía anteriormente, la importancia de apoyar, como he dicho en anteriores ocasiones, en otras ruedas de prensa, a las personas cuidadoras. Queremos, desde el departamento, poner en valor el cuidado de quienes cuidan, que en muchas ocasiones, como he dicho antes, quedan en un segundo plano. El objetivo es poner el objetivo en cuidar a quien cuida. Tomará o relevo Orlando Blanco, técnico do Servizo de Estilos de Vida Saudables, cunha charla o día 14. As xornadas continuarán o día 21 cun obradoiro de musicoterapia, mentres que o día 28 chegarán á súa fin, cunha sesión centrada nos coidados na seguridade e coidados no fogar. En concreto, as que seleccionamos este ano están destinadas á seguridade e coidados no fogar, ao coidado do coidador, novas formas de vida saudable e un obradoiro de musicoterapia que sempre tivo moito éxito e bueno, é un momento lúdico e de esparcemento e de relaxación que funciona moi ben. Todas as sesións desenvolveránse no Centro Cultural Lustres Rivas en horario de 4:30 a 8. Para participar nas xornadas compre inscribirse. O prazo estará aberto ata o 30 de abril, a través de servizos sociais.
E o Concello de Lousame inicia a xira polas parroquias da campaña de apoio á candidatura Cernadas ás letras galegas. O local social de Camboño acolleu a primeira sesión da presentación do proxecto que este pasado domingo recalaba tamén no Club de Xubilados de Lousame, en Aldea Grande. O alcalde Esteban Ares e o técnico municipal de Cultura, Eduardo Agraso, trasladaron á veciñanza as distintas iniciativas que está a desenvolver o Concello para poñer en valor o legado do cura de Fruíme. Entre elas a publicación de toda a obra literaria do autor xunto cun poemario en galego, produción de videopoemas, adquisición de esculturas e cadros de Cernadas, conferencias ou exposicións. Está previsto que ao longo do mes de abril a campaña chegue a todos os centros sociais do municipio para animar os veciños a sumarse a esta campaña Eu con Cernadas. E Rianxo acollerá este domingo, día 19, a 13ª BTT Concello de Rianxo. A proba organizada pola Peña Cicloturista Castro Barbudo, en colaboración co Concello, terá dúas distancias, unha curta de 46 km e outra longa de 66. Dende a organización agardan superar os 400 participantes. Esta mañá presentábase a 13ª edición da BTT Concello de Rianxo. Organizada pola Peña Cicloturista Castro Barbudo en colaboración co Concello, a proba disputarase este vindeiro domingo 19 de abril. A edición deste ano ven cargada de importantes novidades. Ademais do cambio de percorrido, reduciránse as distancias, con posibilidade de elixir entre o trazado curto de 46 km ou o longo de 66. Ademais da BTT, a proba incluirá tamén unha andaina de 22 km que discorrerá por parte do percorrido da proba ciclista. O que das rutas temos dúas, unha corta de 46 km con aproximadamente 1.200 metros de desnivel, a larga de 66 con aproximadamente 1.900 metros, e temos a andaina que son 21 km con sobre 450 metros. A ruta corta vai ir marcada ca cinta azul do Concello de Rianxo, a larga vai por GPX e a andaina vai ca cinta roja do Concello de Rianxo. É dicir máis, as tres rutas teñen os seus propios avituallamientos, despois a súa chegada á lonja hai o servicio de limpieza das bicicletas e máis a ducha, tanto para homes como para mulleres. Dende o Concello que colabora un ano máis coa proba, destacaron a importancia da mesma, sendo ademais un dos acontecementos deportivos que máis interese espertan. Dúas das probas que maior participación congregan e que ademais teñen unha parte moi destacada, dado que polas distancias tamén que se percorren, permítenos percorrer, visitar distintos puntos do noso municipio que moitas veces que non é posible visitar en todos os eventos deportivos, evidentemente, e ademais este ano máis alado, incluso das nosas fronteiras, tamén poderemos visitar distintos puntos de interés, distintos puntos paisaxísticos moi fermosos que os deportistas e deportistas terán ocasión de percorrer, non? As inscricións aínda están abertas, podéndose realizar a través da web www.msports.es. Dende a organización agardan superar os 400 participantes, unha cifra similar á da última edición. E con ciclismo marchamos hoxe, pero seguimos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.